bos días nos que non hai moito que contar. Así que vou aproveitar para recitarvos un poema da miña autoría. Oh, Messi, xenio do balompé. Perdón. Oh, un WhatsApp de Susi, a irmá de Elvira. Ven para aquí. Ai, mamá, cambio de plans. Deixamos a Messi para outro día porque isto promete. E por que WhatsAppea contigo, eh? Se ten algo que dicirme que mo diga a min. Eu que sei, faría, xa sabes, pa prevenir, como decía o médico, aquel, pa ir suavizando o conflito. O conflito creou Noel o día que chegou a este mundo a facelo mal. Bruxa, candonga. Elvira Maila, súa irmá pequena, Susi, non se levan moi alá. Digamos que hai algo de roce entre as dúas. A jortoiro, vicioso, Lady Gaga do carallo. Pela. Aquí, Elvira, que queres? Que me dís? Ai, irmanciña, pero ti vente cando queiras, miña reina, que xa sabes que aquí la ven recibida cos brazos abertos. Vente, ala, vente, si, sí, non chores, vente, vente. Miña pobre, deixou na Ricky, o seu mozo de toda a vida. Pero o mozo da tía Xuxi, o de toda a vida, non era Billy. Billy era o dai tres meses, pero ahora estaba con Ricky, que é porteiro na discoteca Dirty Dancing da Laracha. Que me estás contando? Pero... A tía Xuxi, o mozo da tía Xuxi é o portero da... da entidade sin de... Boa, cade cartos que teñen que gañar. Eu non sabía que estivese con un millonario. Elvira e Xuxi quérense tanto que se odian a morte. E iso é o único que teñen en común, eh? Do resto, nada, son completamente diferentes. Sí. Empezando polo físico. Nada que ver a unha ca outra. E pillei no morreando coa tipa do guardarroupa. É falso, canalla. O infiel, Elvirinha. Non pego o corazón en milanaco. Con os homes en anai que os pariu. Non sei pa que están no mundo só para facernos sufrir. Nos dan ganas de collelos a todos a reventarlos contra unha parede. Pero que conseguiste, des? Se está chorando outra vez. Tiven que sacar a Susi de paseo, a ver se atopaba alguén que lle axudase a esquecer a Ricky. Xa sabedes eso de que un cravo saca outro cravo. E sabedes onde a levei? O sitio onde se reúnen os guaperas de Lameiro. Adivinhades? Cada día estás máis preciosa, Susi. Parece mentira que sexas irmá da Pandorca de Elvira. Graciñas, Lino. Que non, estache prestando a caipiriña, gústache, Susi. Está riquísima, Puscas. Riquísima, riquísima estás ti, carallo. Lino, por que non vas dar unha volta que estou eu falando con Susi? Ademais ti xa tes moza. Mentira, non teño moza. Neste cándalo. Agora mesmo, Puscas, vou lle mandar un WhatsApp para cortar. Vanessa, cortamos, non é ti, son eu, sé feliz. Piche, Susi, que máis prova queres da sinceridade dos meus sentimentos, Eu non teño pico de oro que ten este, pero tamén me gustaría decirche unhas cousas que teño dentro do corazón. A ver. Gustaríame poñerte a catro patas mirando para o crepúsculo, e bombear moi dentro tú ata que acabe reventada. Pura barbarie. Susi, afástate deste castromamente comigo. Non rife de rapaces, que eu acabo de sair dunha relación moi complicada e aínda non estou preparada para empezar outra. Eu... Pero nunca se sabe o mellor con dúas ou tres caipiriñas máis. Pura dinamita. E ali os deixei, sí. A tal hora ou se mataron entre eles ou acabaron facendo un sándwich con túa irmá. Un estranho. Vaya peza, vaya peza. Que tan atrasado eres, Monchiño. Que non te das conta que miña irmán é unha muller moderna, cunha profesión de éxito. Caixeira en Marineda City. E vive en Arteixo, que é un sitio con moito glamour. Sí. Bueno, está aí con París, máis ou menos. Para, mira, o que queres, Elvira? Pero, por favor, prométeme que non ides a acabar como a sempre. Ah, non entendo o que falas. Entendes. Mira, primeiro, amiguísimas. E despois, dis que che ten envexa. E que lle tes tiela, que quer as súas cousas e tías dela. E ao final, acabadas como a sempre. A paus, zoupándoos. Que tampouco nos coñeces, Moncho. Ti non te das conta que miña irmán e máis eu temos unha relación que ti nunca poderás entender, pero querémonos moitísimo. Que iso? Como mola, tío Xuxi, parece mentira que xa xa xirmada a miña nai. Perrea, Kevin, perrea.
bailando toda a noite. Increíble todo o que controla a tía Xuxi de electrolatino, eh? Sí, ela todo o que sexa restregarse como unha cadela dáselle moi ben, sí. Pois xa podía ser ti tan guai como a tía Xuxi. Claro, é que eu non son guai, non. Eu non son guai. Non é guai. E sabes por qué? Porque non teño tempo de ser guai. Porque teño que facer mola comida, e lavar mola roupa, e poñerche os cordos nos tenis que non eres que anda a prender, animal, e afeitarse os pelos da espalda a teu pai, eh? Ela, por certo, onde está? Pois está dormindo, dixo que non a despertáramos, que quería descansar. Princesita do carallo, Belén Esteban, mica. Que tampouco nos coñeces, Moncho. Suxinda non leva un día na casa e xa ten enfilada. Ti mira para aí. Ás 9 da noite e non saiu do cuarto nin para comer. Non saiu porque lle levou Kevin un bocadillo de nocilla pola tarde. Será Xudas, cría corvo. Hola, bos días. Ou boas noites, que non sei moi ben en que día vivo, como teña a cabeza. Debe ser o mozo co que quedei. Pasa, cariño. Boas noites. Hola, curita. Vese que Xuxi acabou nun día con todos os partidos de Lameiro. Agora tivos que botar a papar as sobras. Amor, don Anselmo, que vostede e Xuxi o pasen ben. Xa sei a que veu esta Lameiro. Eu se liar co teu xefe para casar con el e quedar por riba de min. Pero que casar? Me llen casar. Se a Xuxi e os homens durenlle menos que unha piruleta na porta dun colexo. Toda a vida acababa co que era meu. As bonecas, a roupa, as cintas dos pecos. Menos mal ainda, a favor que che fixo. Mira, Elmina, as irmás pequenas sempre acaban herdando as cousas das grandes, é así? Pero xa está, xa lle vin o xogo. Isto xa está arranxado. E lo que quere é casar con don Anselmo para ser a muller do xefe e mexer por nós. Mañá falas con ele e bótala desta casa. Eu? Por que teño que botar eu? Pois porque sí, porque o día ela é punto. Vaya, vaya, Xuxi, xa estás esperta, eh? Oxe, carallo, non madrugaches que ainda non son as 9. Oi, que onde cheguei tan cansa, ti non sabes o que aguantar tantas horas seguidas ao teu xefe. Algo sei, si, fájome unha idea. E mira unha cousa, Xuxi, non é por nada, por meterme onde non me chaman, pero che parece se vas facendo a maleta e arrancas que xa moita hora? Que xes, que marcha? Ai, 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 ven aquí, pendella, que estás piando por ela. Queres pelexo? Ven mía, japuta. Dúas jatas rabiosas. Eu xa fei como puido. Ah, tiven que ir ao ambulatorio, mira o bollo, Depois a volta parei na de Pusco a mandarlle os viños. Cando cheguei á casa, amigos, aínda seguían zoupando. Se veña teu pau, miña variada. E, que tipas, que tipas. No, o dollo non foi a pintura, duña. Foi unha patada que se escapou ás tipas. As hartas. Son este dentro ando. Elvira, por tu madre, que sexa a última vez que deixas entrar a tua irmá nesta casa, por favor, É como llevou prohibir a entrada nesta casa, que é miña irmá. Temos as nosas diferencias, pero Xuxa máis eu querémonos dunha maneira que ti nunca poderías entender. Nin falta que fai. Boas noites.